Acabada de aterrar prácticamente procedente de Alemanha, dunha residencia de escritura na que estivo convidada polo Instituto Cervantes de Múnich, temos hoxe connosco a poeta Alba Cid. Ademais de poeta e escritora, como poñen por aí, non sabes? Ademais de poeta e escritora, ou seja, tamén ten ensaio, que quero dicir. Investigadora e crítica nacida en Ourense. Se etimolóxicamente a palabra filoloxía, composta de filos e de logos, ten que ver co amor pola palabra, en Alba Cid temos, sen dúbida, unha amante apaixonada, porque é filóloga por triplicado. Fixo filoloxía galega, filoloxía portuguesa e filoloxía románica, na Universidade de Santiago de Compostela, as tres. Esta súa querenza pola palabra maniféstase tamén no estudo e consecuente dominio das linguas. Aí falamos de varios idiomas, pero de varios idiomas máis que a media da poboación normal, penso, porque, ademais de castelán e galego, por suposto, ten estudos superiores de inglés, francés, portugués e catalán, e deféndese bastante, creo que bastante ben en alemán incluso, non? Moito pedir, Mercedes? Bueno. Realizou un máster universitario en estudos teóricos e comparados da literatura e da cultura, polo cal recibiu o Premio Extraordinario de Mestrado da USC e comezou estudos de doutoramento. Entre os cursos 2000... Traballou tamén 2 anos no Servicio Lingüístico, no Servicio de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela. Foi docente un tempo, penso. E entre os cursos 2018 e 2020 ocupouse do Centro de Estudos Galegos John Rutherford da Universidade de Oxford. A súa actividade investigadora céntrase fundamentalmente na teoría poética e a literatura galega, e como resultado desta actividade achamos artigos da súa autoría en volumes colectivos e en publicacións como Dorna, Luces, Grial, Agalia e outras. No que respectase á creación literaria, os seus poemas foron traducidos ao alemán, castelán, grego, inglés e portugués e incluídos en numerosas revistas e webs. Ademais, participou en obras colectivas como Poética da Casa, no 2006, 6 poemas, 6 homenaxe a Federico García Lorca no 2015, Libros con versos no 2016, ou o volume antolóxico editado por Apiario tamén no ano 2016, baixo o título No seu despregar, no que as editoras reuniron 18 das voces novísimas, daquela novísimas, da poesía galega, hoxe, 5 anos despois, moitas delas xa plenamente consolidadas. En canto á súa obra individual, en 2019 Alba Cid publicou o seu primeiro poemario, Atlas, que lle valeu o recoñecemento da crítica a través do Premio Nacional de Poesía Joven Miguel Hernández que concede o Ministerio de Cultura. Publicado por Galaxia, inclúe fotografías e poemas, e isto é algo que a vincula, polo menos formalmente, con Tigres como a cabalos, o segundo poemario de Xiela Arias. E precisamente sobre Xiela Arias se escribiu este ano 2021 Xiela Arias para ser de todo, publicado por La Voz de Galicia con motivo do Día das Letras. A obra combina unha antoloxía de poemas con achegas biográficas e reproduce, ademais, o conto delicioso, titulado A fraga dos paxaros faladores e a fraga leopardicia, que Xiela escribiu cando tiña só 11 aniños para un certame literario infantil. Tanto celeste o libro que asina Alba Cid como senón, eu recomendo vos buscar este conto en YouTube, porque hai unhas versións tan bonitas, pero unhas preciosidades escritas con voz infantil e con manualidades de fondo e un colorido precioso, que é unha maravilla velos. Retomamos. En canto aos premios, ademais de importantes premios no ámbito académico e do xa mencionado Premio Nacional de Poesía Joven Miguel Hernández por Atlas, a obra literaria anterior de Alba Cid tamén foi obxecto xa de múltiples galardóns, entre outros o Premio do Quinto Certame de Poesía Aurelio Aguirre, o Premio Rosalía de Castro de Cornellá en 2 ocasións, o Premio Ourense de Contos para a Mocidade en 2012 e o Premio Xuventude Crea tamén en 2 anos distintos. Pero isto non é todo. Vémola aí moi nova, pero é que eu non sei como lles dá o tempo a estas mulleres para facer tantísimas cousas.
Se procuramos a Albacid na rede atoparemos outras moitas actividades nas que esta muller nova inviste o seu tempo. Incontables comunicacións en congresos, simposios, seminarios, encontros, vaya este como mostra, tamén labores de organización de actos deste tipo, creación de materiais docentes relacionados coa fraseoloxía e a linguaxe non sexista. Atopamos a súa participación no Consello de Redacción da revista Dorna, que mantivo un gabinete de curiosidades na revista Tempos Novos. Tamén forma parte de proxectos interartísticos e ligados ao patrimonio inmaterial como os Danzantes dos Reis, e, para rematar, a súa colaboración como divulgadora e crítica literaria no programa Chamando a Terra da Radio Galega. Antes de lle ceder a palabra, para que nos fale de Xela Arias, queríamos ler un texto autopoético dela, de Alba, que di o seguinte: Mais, sobre todo, o poema é un punto de encontro, porque procura unha contigüidade de sentidos sutil. Aquilo que a cortiza nos di da árbore, o intento de capturar algo que queda do outro lado, sempre do outro lado, pero que a imaginación poética consegue rozar. E, por último, unha frase tirada do seu perfil de Instagram, porque as voces novas sei o que teñen, todas teñen Instagram, que di: agora escribo unha tese, debuxo, fago fotos e planeo viaxes. Achégome ás cousas para que o ruído retroceda. Gustoume moito. Ben, cando queiras. Pois... Boa tardiña, vai a este acto de amor, como toda exposición prolongada, penso, e por escolla, dunha mente a outra o é, en memoria de Darío Xoancabana. Graciñas tamén á Academia por este convite, por nos reunir en tan feliz compaña, graciñas sempre á familia e grazas a todas e a todos vos por andar aquí. Eu o que vou facer é realmente darlle unha volta ás coordenadas culturais de Xela. Chameille a introdución Sospeitas e desexos, agora veredes por qué. No que levamos deste ano Xela, impregnado por unha significativa enerxía celebratoria, viñeron a reiterarse unha serie de etiquetas aplicadas sobre a figura da Xela Arias poeta, imantadas todas elas polos semas da resistencia: outsider, independente, intemperiada, inconformista, irreverente. De igual xeito, verifícase unha sorte de consenso arredor do carácter innovador da súa poética, cifrado habitualmente nas novidades temáticas e en menor medida nas formais. Este relatorio formula a posibilidade de revisar a novidade que Xela Arias representa no sistema literario galego, mais de facelo sobordando certa recursividade respecto da súa obra e das súas declaracións públicas, isto é, escollendo enfocar o diálogo que establece co seu tempo histórico. A estas alturas comezamos a contar con vimbios críticos que permiten afondar na evolución da xuventude transicional, e non só, tamén a seguinte, e na súa memoria, así como no seu xeito de unir poesía e praxe, estética e política. Mais aló da súa data de nacemento estrita, o 62, en máis dun texto crítico e autoexploratorio, Xela recoñécese filla do mundo 60. Polo tanto, a poeta alanca cara á adultez no período que hoxe coñecemos como transición, e a cada maioría de idade pasados 3 anos desde as eleccións do 77. De feito, é na bisagra da década, cando efectúa varias escollas vitais de importancia, mais baste agora enfocar que Xela Arias se converte en poeta édita naquela mesma definiu como a tan afectada, narcisa e posmodernísima década dos 80. De aceptarmos que dende 1968 agroma unha cidadanía capaz de loitar por unha democracia que supere os marcos do Estado e de lembrarmos tamén a nutricia conxunción de política e cultura na contracultura dos 70, será doado entender por que a década seguinte chega a nós como aquela na que se esboroan moitas das loitas contraculturais ensaiadas na década precedente, mentres a delincuencia, o paro xuvenil e as crises urbanas van delimitando o estado de cousas. Ao longo destes meses, afondando no seu legado a través de diferentes textos, desde a biografía de Monse Pena aos traballos das compañeiras de mesa,
mantiven intacta unha sospeita. A de ser esta unha figura e unha voz que esvaraba, que era difícil de aprehender até o cerne, acaso por unha mestura entre diversas posicións de resistencia e unha personalidade na que a reserva, a timidez ou a ansia de privacidade tiñan un peso de seu. Canda esta sospeita, outra, a de que a xusta valoración da figura de Xela se beneficiaría enormemente dun tecido ecléctico de voces e ecos do seu tempo. Pode que, como lle aconteceu a Jack Kerouac, co rompedor traballo que Barry Gifford lle dedicou hai case unha década, titulado O libro de Jack, unha biografía oral de Jack Kerouac, aínda nos falte precisamente iso, unha biografía oral sobre ela. E con isto refírome á reconstrución dun relato dinámico que respete as diversas modulacións e afonde nos modos de vida e nas tensións entre os actantes desas décadas. E facendo, tal vez poida devolvernos un retallo de historia colectiva ou, cando menos, un fresco multidimensional dos enclaves vitais consabidos, isto é, desde o Vigo da reconstrución industrial e a movida até o Vigo de aquel recital de 1988 en homenaxe á propia cidade ou da emerxente editorial Xerais, entendida tamén como un epítome daqueles proxectos concretos para a consolidación da cultura e da defensa da lingua, co Estatuto de Autonomía e a Lei de Normalización Lingüística como pano de fondo. Mentres este retrato coral non chega, permítaseme cando menos traer aquí unha voz anónima, unha voz que rescata Germán Labrador, o testemunho de alguén que, nacido no mesmo ano que Xela, en unha carta ao director del País, manifesta o desacougo propio dunha vida desacompasada. Leovos. Pertenzo a unha xeración que habería de cualificar cando menos de inoportuna. Nazo no 62. A década prodixiosa colleume a destempo. Cando os maiores andaban polos grandes concertos de rock, eu aprendía a ler. Maio do 68 coincidiu cos meus preparativos para a primeira comuñón. A morte de Franco e o inicio da transición colléronme coincidindo cos primeiros namoros platónicos. Agora, con 26 anos, cheguei tarde ata o plan de emprego xuvenil. Ese penso que é un pouquiño, non? É un pouquiño ese estado de cousas, ese desacougo, non? Dunha vida que sempre parece a destempo. Imos ao segundo punto, que é propiamente as coordenadas culturais, non? As cartas sobre a mesa. A educación sentimental de Xela Arias estará necesariamente marcada por certas experiencias históricas, prácticas culturais, referentes morais, valores utópicos, lecturas, éxitos musicais e mesmo destinos de viaxe compartidos. E con isto quero dicir do desengano da poética beatnik, a pulsión interartística do rock independente neoyorquino, da descuberta dos poetas simbolistas a Marrocos. Malia non centrármonos agora nos textos do eu, a pegada de todas estas coordenadas culturais, que son, en gran medida, afinidades selectivas, pode verificarse na súa obra poética, axudando a resignificar amplamente todas as escollas de repertorio. Antes de debruzarme sobre esta tarefa, a de procurar recuperar as resonancias que a poética de Xela espertaba, gustaríame esbozar unha cuestión. Aseveraba Marga Doval, no marco deste mesmo simposio, que se esperaban, especialmente as poetas, elas, se elas esperaban con ansia a produción de Xela, era, en boa medida, porque se recoñecían nela. Entón, sabemos que elementos activaban esta identificación, esta sensación de recoñecemento, cal era a súa potencia exacta, déronse coa mesma profusión na obra de outros compañeiros desa altura histórica? Seguramente non, ou non na mesma medida. Aínda que Xela o faga de modo exploratorio, con xestos máis e máis abarcadores, é certo que opta por estrategias repertoriais moi elocuentes respecto do seu tempo, escollas no ámbito estilístico, expresivo, temático, imagolóxico ou mesmo intertextual, orientadas para o diálogo con todos os referentes que a nutrían. Sabendo que non é posible a exhaustividade no vastísimo terreo dos referentes culturais, revisarei de seguida algúns deles, procurando desvendar parte dos seus sentidos. Ben, a primeira parada que faremos será as afinidades selectivas na poesía. Quente a cabeza e o corazón, como dixo nalgún momento. Sen dúbida privilexiada por nacer nunha casa lectora, a escolla dunha primeira xenealoxía poética resulta ben elocuente respecto do exercicio que aquí se propón.
Coa frontalidade habitual, dixo: estaba saturada de poemas de Bécquer e Rosalía. El era aquilo, e aquilo era Rimbaud e os poetas franceses do XIX, foi un descubrimento. Proba do impacto deste poeta nela pode ser unha das anécdotas que María Xesús Nogueira recolle ao informarnos de que no transcurso dunha viaxe familiar a Francia no 85 xela vai solicitar facer parada en Charleville por ser a localidade natal precisamente de Rimbaud. Rimbaud, a quen Aníbal Núñez chamara poeta da intemperie, ollo, encarnaba un modo de vida revolucionario e fondeado na literatura, un punto de fuga inspirador que sintoniza cos desexos de expansión creativa, afectiva e práctica dun bon número de poetas en activo na transición. Xela abeirase os simbolistas franceses, recunca en Mayakovsky, Novalis e Rilke. Como as súas expresións parecen probar, o poema vaime, a palabra vense a min, afronta a relación coa palabra en termos de convivencia ou de inevitabilidade. A mesma convivencia que aconsellaba cos textos, o mesmo esforzo afirmando que a medida da poesía a dá o lector. E na conformación desa xenealoxía propia tamén se vai producir un encontro singular, a descuberta do poeta vigués, só en parte Carlos Oroza, o beatnik galego por excelencia. Nun país onde a literatura da xeración beat tardou ben en se converter en referencial, esta figura, tan virada cara a dimensión oral e experiencial do feito poético, deslumbrará a Xela dos inicios, encamiñándoa cara a unha primeira experiencia como traductora. E que acontecía con respecto aos seus pares aquí, isto é, con respecto ás persoas que coinciden no espazo-tempo poético con ela? Algúns dos testemunhos proporcionannos pistas suficientes. Poño por caso, na conferencia do 89, Paixón de militancia e escuros desertores, Xela Arias fai patente o que considera o maior problema da poesía galega, compartido en gran medida coa poesía española. A maior parte da poesía que se escribe é maiormente reaccionaria por conformista. Nela, incluso detecta certo aire gasto, modelos demasiado recoñecibles, como a insana influencia dos novísimos, dirá, ou o anacronismo de certas fórmulas, sobre todo de certa poesía amatoria desde unha óptica de xénero. Compre lembrar que a viraxe no gusto que a celebrada antoloxía de Castellet provocou data de comezos dos 70, e mesmo sendo eu ben consciente do perigo de establecer a seguinte analoxía, hai que recoñecer que a reorientación das poéticas testemuñais ou sociais cara a apostas máis culturalistas e intertextuais, punteadas por referencias á cultura camp, ten efectivamente o seu correlato aquí. Non en van son eses algúns dos trazos característicos daquela estética apolínea que caracteriza moitas das sinaturas dos 80 en terminoloxía de Iris Cochón. Pasando así deste breve repaso das afinidades selectivas literarias, imos cara ás musicais, isto é, ser Lou Reed en feminino. Como ben sabemos en plena era da imaxe, nesta demorada exposición á autora que o ano Xela propiciou, non nos faltaron representacións icónicas. Nunha peneira seguramente alentada polas dinámicas mediáticas, tiveron un peso moi sinalado as da Xela dos 80, cunha estética máis roqueira. A cazadora de coiro, os peiteados. Por ter, temos mesmo grabacións de Xela Arias escollendo vinilos. Mais é certo que as referencias á música van acompañar as declaracións de Xela durante anos, como acontece coa sonada aseveración que proporciona para pechar unha nota biográfica en La Voz de Galicia no 86. No fondo, teño que recoñecer que me sinto moitísimo máis influída polo mundo do rock and roll ca polo dos poetas galegos, poñamos por caso. As súas referencias á música son case sempre, como esta, empregadas como referente de identificación fronte a outras propostas artísticas, como tomas de posición. Pechar filas co rock, claro era sinónimo de ambicionar a insurrección, o glamour, a diferenza. Se cabe, era mesmo sinónimo de recoñecer os límites do barrio obreiro. Como Jordi Costa lembra en Como acabar con la contracultura, unha historia subterránea de España, o substrato da movida era contracultural, pero é certo que a súa evolución adoptou a forma dunha marca demasiado permeable á instrumentalización por parte do poder.
en conversa con Xosé Antonio Perozo para o Faro de Vigo, na que será unha das súas primeiras entrevistas á páxina enteira, a propia Xela expón moi ben as costuras da movida. Eu non creo no estándar da movida que se está ofrecendo. Faino, curiosamente, ben andada a década, nese mesmo ano 87 en que Desertores se xunta, non? O grupo co que ela vai explorar máis nitidamente a aliaxe entre rock e poesía. Non temos tempo para o tocadiscos completo dunha vida, pero sí para un último alto musical. Sabemos que de escoller unha reencarnación, a autora quereríase unha Lou Reed en feminino. E penso que sería valioso preguntarse canto aprendeu e canto ambicionou dalgúns dos grupos e dos artistas que ambientaron eses días. Con Lou Reed, tal vez, reclama a memoria do rock independente neoyorquino, as letras poéticas de alguén que fora alumno do poeta Delmore Schwartz e que soñara capturar a gran novela americana nun disco, e incluso a ligazón con outras artes, sobre todo no caso de Lou Reed coa pintura de vanguarda. A esa encrucillada, a das outras artes, é a que nos diriximos agora. Entón, da materialidade do poético e do elemento interartístico, e douvos outra cita da propia Xela, rebotarse contra a concepción do libro como un cadáver. Canda a salientada pulsión interartística da autora, que, por certo, resulta verificable non só nos 4 volumes publicados, tamén en innúmeras escollas repertoriais para publicacións periódicas, eu querería desprazar aquí a atención á materialidade do poético. Gustaríame que este sintagma acollese a disposición de Xela Arias cara as propostas híbridas do poema sobre a páxina, cara a colaxe e cara a miríade de significados que a estética e que a práctica do fanzine arrastraba. Procurar as primeiras publicacións da autora ofrécenos información abonda a este respecto. Por unha banda, dá conta do rebumbio creativo, da miríade de dispositivos máis ou menos underground que abrollaban na década dos 80, e por outra, do peculiar posicionamento de Xela. Porque a mesma rapaza que publica con 20 anos a súa primeira páxina poética para a sección guieiro do semanario nacionalista A Nosa Terra, publicará de seguido en fanzines como a Catarsis, xurdidos ao abeiro da movida viguesa. E cito precisamente Catarsis por consideralo un dos exemplos paradigmáticos da ambición estética de algunhas daquelas follas poéticas, tan certeiras o aproveitar o aprendido nos cómics underground e do campo de edición da autoedición dos 70 e ir alongando aínda aquela reminiscencia duns artefactos iconoclastas, transgresores, capaces de provocar un sentimento de pertenza a unha comunidade, se non pechada cando menos secreta. Neste caso, un poema sobre Vigo que se parte en dous, cun fragmento da Ofelia de Milet por baixo, acompañado de estrelas e de triángulos superpostos, como as rachas dun espello. Igual que Catarsis, Luces, Neboeira, Tintimán, Longo, etc. Cabe preguntarse, acaso aquela corrente do DIY, do faino ti mesmo, a enerxía de todos os cartaces políticos debuxados a man alzada e a circulación de innúmeros fanzines non era, ao cabo, outro circuito de identificación e recoñecemento, outro xeito de aprender a cidadanía en privado a través da letra? Sobre o interartístico, sobre esoutras materialidades ensaiadas, o maior catalizador de significados epocais, para min, é Tigres como a cabalos. É moi suxestivo o enlace que podería establecerse cun artefacto a 4 mans da época das vanguardas históricas, titulado Fasil, que unía poemas de Paul Éluard con fotografías de espidos de Man Ray, mais sen determe agora na súa singularidade obxectual, nin nesa constante de recepción erótica que tanto molestara os autores, para min a proposta final non só tiña o poder de convocar aquel corpo espido, aquel corpo que se convertera desde mediados dos 70 nunha verdadeira máquina de insurrección política, senón o de abrir unha reflexión sobre as dependencias e a autonomía, sobre a subxectividade ou o desexo. Por todo isto, na bóveda de ecos que este libro obxecto ergue, resoan desde a utopía underground até as mortes invisibles e non heroicas dunha xeración. Por último, imos ás outras marcas vitais, non? Ou os obxectos. Porque hai máis. A mera mención de algúns dos destinos que Xela percorre en vida presenta certo aire xeracional.
Turquía e Marrocos, que a autora recoñece visitar por segunda vez no 89, facían parte dos destinos habituais da xuventude transicional, daquel Mediterráneo expandido que marcara as vidas literarias de autores de relevo internacional, como foi o caso de Marrocos coa de Jean Genet ou William Burroughs, entre moitos outros. Eles legaron relatos de rancia, de estranxeiría, de escenas no porto ou nos baños árabes, unha sorte de procura marcada pola indeleble pegada do conformismo, e Xela léganos a fascinación polo linde do deserto, así como unha lúcida afirmación en entrevista con Rivas sobre o noso descoñecemento do mundo e das moitas formas de vida ao longo do mundo. O remate dos 70 trouxera en vagas sucesivas a literatura beat, o movemento polos dereitos civis e obreiros, o feminismo ou o punk, e canda eles a posibilidade de se activar como suxeitos políticos. Tal vez por isto, tantos obxectos se sobrecargan de significado, comezando pola estrela vermella que Xela Lócena lapela e seguindo pola fotografía do boxeador Mike Tyson, aquela que Xela escolle para poñer na mesa de escritorio das dependencias de Xerais. Lonxe de posturas acomodaticias, Xela parece detectar as limitacións e contradicións da sociedade dos 80, contrapoñéndose ás dinámicas máis nihilistas dunha mocidade entregada á procura do seu propio prazer, e adoita escoller o compromiso. E, por último, para non redundar tampouco moito na cuestión do contraste xeracional, eu isto chamaríalle o contraste xeracional ou o deslocamento. En relación coa historia da literatura, poderíamos salientar diversos intentos últimos de lle procurar un encadramento xeracional á voz de Xela. Vanguardista e non vanguardista, singularidade entre singularidades, escritora sen xeración, precursora das escrituras de xénero dos anos 90, figura ponte outras veces entre a xeración do 80 e de 90, mais fronte a toda posible etiqueta desprégase a reiterada reticencia da autora, o seu deslocamento. Acaso, respecto das cartografías do sistema literario galego do momento, citou antes Chus Nogueira esta cuestión, por non ter o referente en Santiago, que era onde moitos comezaban a publicar, acaso entendendo que desde o intre en que vemos a luz no mundo social e simbólico como diferentes, mulleres, miopes e galegas, escoller a asimilación é a última opción para se garantir unha existencia digna, ou acaso colocando por diante a propia relación coa obra, dirá: a verdade é que me vexo moi descolgada de calquera xeración, pois nunca asistín ás tertulias dos grupos, nin dei contactado intimamente con ningún. Só me sinto responsable do que escribo, non do que se poida tirar diso. E, por suposto, con isto ven o dobre gume. A súa resistencia evitaralle pasar pola nivelación das diferenzas e das contradicións entre as poéticas de muller divulgadas nas décadas que nos ocupan e tamén esa nivelación de diferenzas que a promoción da figura muller en certo momento conlevou. Mais a un tempo, a militante condición de illa resultaralle por momentos invisibilizadora. Remato este exercicio de memoria convencida de que queda moita Xela por ler a pé de verso coas ferramentas da teoría e da crítica. Por agora, para seguir camiñando estas letras, o meu desexo non sería outro que facer ese acopio de voces do que falábamos, confiar nunha palabra ou maxia branca, no inconformismo e na celebración da metamorfose. Graciñas a todos.